traballaron no poema Un cachiño de Vica, que podes atopar na nosa biblioteca, neste libro, Eu conto, ti cantas. Cunha pesa de letras e un aluminio vouche contar un conto como un sorriso. Un conto leno como os ollos dun can e a voz dun neno. Agora os novos compañeros de infantil presentaranos o seu traballo. Queridos nenos e nenas, estos pequenos de infantil van vos contar un conto moi bonito. Atendede, o conto titúlase Un cachiño de Vica. Este honor de letras galegas está dedicado a María Victoria Moreno. Pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis afala. Se buscas a Galicia, ti es que a afala. Cando oía